O procesamento na causa na que eu estaba inmerso non foi finalmente recurrido pola acusación. Por lo tanto, podemos decir en estes momentos que este auto é firme e que a investigación está concluída e archivada. Quero agora tamén facer un relato do que pasou durante todo este tempo. Como saben, o 4 de xuño do ano pasado fun notificado polo Tribunal Superior de Xusticia de Galicia de que estaba a ser investigado por un presunto caso de agresión sexual. Ao recibir esta notificación, inmediatamente presentei a miña dimisión como conselleiro do Mar, para así, por unha banda, defenderme sin ningún tipo de aforamento, como calquer outro cidadán, sin ningún tipo de privilexio. E, por outra banda, para preservar o bo nome do Goberno da Xunta de Galicia. En todo momento, naqueles días, dixen insistentemente que era absolutamente inocente do que se me acusaba. O 15 de setembro do ano pasado fun declarar ante a xuíza de instrucción número 2 de Ferrol. Ali respondín a todas as preguntas que me formulou a xuíza, a fiscal e a letrada da acusación. Non deixei ningunha sola pregunta sin contestar. O 22 de decembro do ano pasado, esta xuíza de instrucción número 2 de Ferrol emite un auto que textualmente dice que non hai lugar para o meu procesamento. Auto que ademais tamén foi refrendado polo propio Ministerio Fiscal. Este auto foi recurrido e o recurso foi desestimado polo mismo xuzgado de instrucción de Ferrol, e rematando aquí o procedimento en este xuzgado rural na que estou actualmente. O meu desexo é deixar atrás esta etapa dun daño irreparable, pero quero intentar recuperar a normalidade da miña vida privada e da miña vida profesional, reiterando sempre, eso sí, o meu compromiso coa verdade e coa transparencia. No primeiro momento, o que vou a pedir é o meu reingreso como afiliado no Partido Popular, partido no que levaba afiliado ininterrumpidamente desde o ano 1995 hasta xuño do ano pasado, que foi cando pedín voluntariamente a miña baixa. E tamén quero, en este